contar un segredo. A mí isto parecíame un pouquiño atrapallado, pero estiven aquí, collín as cousas que me daban, un papelciño moi bonito, pero teño que cambiar de opinión. Deronme este pin bonitiño, custa cartos, se nota, que dos vos. Pero bueno, agora, Julio vai dar os agasallos a aquelas persoas que non viron o sol durante todo o curso, sacando as mellores notas e tendo os mellores expedientes. Un forte aplauso. Bueno, como xa sabedes, Atenea era para os gregos a deusa da sabiduría. Toca o moucho, sí. E Atenea sempre se representa con un moucho ao lado, porque o moucho está atento, o moucho escoita, o moucho aprende, porque o moucho é sabio. Queremos un ensino público de calidade. Queremos un ensino público de calidade e, polo tanto, promocionar tamén o estudio e valorar a excelencia. E a excelencia se consigue, como sabedes, con traballo, con constancia e con moita dedicación. Porque de traballo sabedes moito. Despois dun ano como do segundo de bacharelato, supoño que está claro. A maioría de vos estabades agotados. E valía a pena. Estou moi contento de presentaros os mellores expedientes desta promoción. Os mouchos sabios desta promoción. Que ademais, ainda por enriba, e hai unha sorte enorme, as dúas son estupendas personas. Para eles o noso moucho, ese que acompañaba a Atenea, a deusa da sabiduría, o moucho sabio. O mellor expediente de Sociais e Humanidades, María Carril Landín. E o mellor expediente de Ciencias, Sara Cayetano Sío.